desde pola mañá xuntase aquí a xente, encendemos esta fogueira do lume que hai aquí, vamos salimos daqui, co carro, con feiteiros atrás, chegamos hasta a iglesia, cantamos ali na iglesia os villancicos, a Isoliña, e logo despois regresamos, facemos aquí a churrasco, juntarémonos por aí alrededor de 60 personas, máis ou menos, aquí neste pallote mesmo, e despois xa á tarde damos unha volta de canto outra vez e de baile isto é unha tradición que viña desde hai moitísimos anos na Paisoliña, que xa non é novo, non? Pero nós aumentamos agora isto de levar aquí, desde aquí salir co carro e poñer un belén na iglesia e cantar na iglesia, porque senón antes teníamos que cantar polas casas, entón decidimos cantar a volta da misa ou na misa para toda a parroquia. O noso Señores sempre agradecemos por faceros. E todo os gastos, porque isto tamén ten os seus gastos, non? Hai que comprar os materiales, hai esta comida, todas estas historias, pois todo isto gracias á colaboración desta aldea, porque aquí non nos recibimos axuda de ninguna clase, nin do ayuntamento, nin do resto da parroquia. Todo isto fai nesta aldea aquí.